A decisión de Inditex de pechar as súas tendas de Pontevedra e Vilagarcía xa ten resposta. As 56 traballadoras dos 4 establecementos da provincia pontevedresa están chamadas a unha folga indefinida a partir dos xoves. Que unha empresa que factura miles e miles e miles de millóns, non só no Estado español, sino en todo o mundo, está convencida de cambiar a súa liña de venta eliminando tendas e cambiando online e co prexuicio, evidentemente, das traballadoras. Inditex ofreceu as 21 traballadoras recolocadas nas tendas que manterá aberta en Vigo, pero consideran que as condicións ofrecidas empeoran a súa situación laboral e dificultarían a conciliación. Unha persona que ten conciliación lle ofrecen ir a traballar de tarde, pero non queda aí a picaresca por non utilizar un adxetivo xeitoso, senón que tamén lles dicen que se poden quedar en outras cadenas, pero con moi limitados, con un número moi limitado de persoas. Pero se se cambian de cadena, entonces van a traballar de tarde todos os días. Pagar por ir a traballar. Eu son de 40 horas, teño reducción a 30. Eu as miñas fillas deixo ás 9 da mañá no autobús. Se teño que ir para Vigo con mi reducción, xa non me daría reducir máis. En mi caso, no puedo. Yo necesito, mis hijas dependen de mi sueldo. A empresa ofrecelles un plus de transporte de 90 euros como máximo. Ademais, 6 poderán ser recolocadas noutras tendas de Inditex de Pontevedra e de Vilagarcía, pero perdendo as condicións que tiñan en Berska. As que non queiran poden sair da empresa cunha indemnización por despedimento improcedente de 33 días por ano traballado. Y en el fondo es un ERE encubierto. O sea, lo que se está pretendiendo es forzar a la gente a coger el dinero y a irse. Es decir, reducir las plantillas, reducir las tiendas y pasar a modelos de macrotiendas, muy pocas macrotiendas, con menos personal, más automatizadas. Inditex realiza esta operación no marco dun acordo a nivel estatal asinado con Comisións Obreiras e UGT, pero que CIGAS, sindicato maioritario en Galicia, non acata. Defenden ademais que a de Pontevedra é unha tenda rendible. Xa bastante se especulou estes días con bastantes tonterías sobre que o peche da tenda de Pontevedra viña polo modelo de cidade, pois entón o modelo de cidade non vale o de Vilagarcía, non vale o de Pontevedra, non vale o de Compostela. Entón, que decir, pido por favor que se teña respeto ás traballadoras, que están nunha situación moi complicada. Ademais da folga, están a organizar unha manifestación este venres a partir das 8:30 da tarde con saída dende o Hospital Provincial ata a tenda de Berska en Pontevedra.